Teatro, música, deporte, obradoiros para todas as cidades. O programa cultural de actividades do Concello de Cambados para esta primavera parece non ter fin. Desde o 20 de marzo e ata finais de xuño, os cambadeses poderán gozar dun senfín de eventos que encherán de vida a vila. Unha programación transversal que centrará a súa mirada, sobre todo, nos meses de abril e maio nas letras. Importante tamén nesta primavera cultural de Cambados serán as actividades para distintos sectores de idade. Coidados da viña, xornadas de viticultura, traballos coa memoria para xente de terceira idade, monográficos sobre tempo libre, sobre reciclaxe, cursos de inglés, obradoiros de xogos vinculados a distintas actividades. A presenza da muller na cultura será outro eido a destacar e tal e como explicou esta mañá o concelleiro desta materia, o deporte terá tamén un papel destacado na programación, sobre todo a partir do mes de maio. Empezamos con unha xornada de Liga de Galega de Villarda que volveremos a desenvolver. Pois bueno, Maratón de Ouviña teño por aquí, o quinto campeonato galego de físico-culturismo, unha proba da Liga Galega de Kayak de Mar. Desde o Concello afirman que, aínda que a cantidade de actividades programada é tan extensa, aínda non están todas concretadas e, por exemplo, para o Día das Letras Galegas sumaránse novas iniciativas culturais a esta programación.